Seguimos adiante, Concello de Padrón. Macías Enamorado que nos está mirando dicindo moi ben, así a radio, en directo, nesta praza. Primeiro día, pistoletazo de saída, arrinca aquí. Xa se pon en marcha a festa da Pascua no Concello de Padrón. Ata o 27 de abril, con múltiples actividades deportivas, actividades lúdicas, festivas, de recreo, de ocio, de esparcimento, de reunión. Moita xente, penso que se atopa ano tras ano aquí nas rúas de Padrón disfrutando da festa da Pascua. Chouva ou non chouva. Dentro desta programación extensísima programación da festa da Pascua de Padrón, hai unha cita importante. Porque o ciclismo forma parte do día a día de Padrón. Grazas a Cortizo, grazas ao Club Padronés, ciclista padronés Cortizo. Unha das actividades, como digo, pois é unha proba ciclista que se vai levar a cabo polas rúas de Padrón e a contorna. Para falar de todo iso, que mellor que ter a Tanis Vázquez, que é o presidente do Club Ciclista Padronés Cortizo. Tanis, moi bo día. Hola, bons días. Achéguese máis o micro aí para que o escoitemos mellor. Voulle tamén subir o volumen. E Alfonso Blanco, moi boas, compañeiro. Canto tempo. Pero xa compartimos micro en unha ocasión. Na praia, incluso. Responsable da comunicación, do marketing, de visibilizar nas redes sociais La Gran Cosa Verde, que é ese proxecto en YouTube e outras plataformas, onde visibiliza o traballo deste equipo. Tanis, 69 anos me dixeron de trayectoria deste club ciclista que aposta pola base, pero tamén aposta pola profesionalización do ciclismo a altas esferas. É así, non? Bueno, en eso estamos. Canto tempo leva de presidente? Porque me dixo que máis ou menos a mitade da trayectoria que ten o club. Por 30 anos, máis ou menos. Sí, en torno aos 30. Bueno, como está o club agora mesmo? Como está quen conforma o club? Como está diseñado o club 69 anos despois? Bueno, o momento que estamos pasando agora é o mellor da historia do club ciclista. Tuvemos altos e baixos durante 30 anos, hai de todo, pero este momento é moi grande. Estamos facendo cousas co equipo élite moi importantes. Ahora mismo están competindo en Francia con equipos profesionales e estamos á súa altura. Sí, eu penso que esta carreira que están correndo ahora mismo... Que están agora, estamos dicindo agora mesmo que é agora mesmo. Hoxe están correndo a terceira, vai empezar en breve, a terceira etapa do circuito das Ardenas, no norte de Francia. Estamos compartindo carretera cos mellores equipos do mundo. Este pueblo pequeniño de Galicia está o Vis Malaysia Bike, está o Lidl Trek, está o Education First, está, bueno, os mellores equipos do mundo, o seu equipo de desarrollo, o sea, o Sub-23, pois nós estamos ali con eles. Estamos, aparte estamos facendo moi ben, temos a Maxim Bilgi co mallot de líder da montaña, vai quinto na general, o sea que estamos dentro de estar, estamos moi ben. Empezamos moi ben. Empezamos ben. Bueno, como me gusta, escoitar que estamos no momento máis doce, máis profesional, máis atractivo, de maior trascendencia, se cadra no deportivo, pero este é un club, canta xente conforma o club agora mesmo? Porque claro, hai bases, hai equipos profesionais, en fin, canta xente pode formar parte. De competidores temos uns 60 competidores. E logo todo o staff que hai. Sí, toda a parte técnica, directiva... Que debemos ser como 30 personas, máis ou menos. O sea, cerca do centenar de persoas, é un club bastante... Ata os élites, sí. Claro. As bases, como funcionan? Hai xente que se claro, que sabendo que hai proxección dentro do mesmo clube para subir e formar parte de estar no máis alto do ciclismo, supoño que será un atractivo importante. Sí, bueno, a base funciona desde moitos anos sempre máis ou menos igual. A base é sembrar, e logo vas recollendo, de vez en cando vas recollendo algo, pero agora, ao nivel que temos o equipo grande, é moi difícil sacar rapaces da propia cosecha que che poidan subir arriba, sabe? Este ano pasou que ten moito nivel, pero quedáronse fora como 8. Claro, é moi poético, como di a xente, hai que ter corredores galegos, pero claro, o nivel en Galicia... Sí, teñen que ser unhas cualidades moi específicas, un nivel moi... Para ser sinceros, o nivel en Galicia baixou moito. Por qué? Porque hai menos ciclistas, eso é así. Que si o ciclismo en Galicia ahora non está pasando un bom momento, en España, en general. Os nenos xogan máis o fútbol, cada vez hai máis escolas de fútbol e hai menos ciclistas. É complicado. Claro, menos nenos nas escolas, o equipo está moi arriba, claro, difícil dar ese salto que fala Tanis, non? Alexouse a base
da cabeza. Sí. En ese sentido. Bueno, pois... Pero bueno, hai alternativas, porque podense acceder despois os corredores de outros equipos, amigos, para poder dar o salto despois a... Bueno, hai alternativas. Tanis e Alfonso, en que momento houbo esa aposta Cortizo, que evidentemente é unha marca, unha empresa máis que reseñable, que está apostando moi moito e que eleva o nome por algo, non, dentro da aposta do ciclismo. En que momento houbo ese salto de profesionalización, de imos hacia arriba, imos apostar para arriba? Fai 4 anos que empezou esta evolución do equipo grande, pero o Cortizo estuvo presente prácticamente desde os anos 90 hasta ahora, de forma continua. Debe ser que importante, posiblemente un dos sponsors máis longevos do ciclismo nacional. Nunca estaremos agradecidos a ter unha firma como esta detrás. É un apoio tremendo. E logo, que o señor Cortizo aposta personalmente polo deporte da bicicleta. Empresarial sí, pero depois a moto propio. Esa emoción, pois, aporta moito. E tira do carro e obriga aos demais a estar á altura. Alfonso, moitas veces en esa empresa ou ese sustento é moi complicado. Ter unha envergadura de 100 persoas, de competir a altos niveis, traslados... É importante a figura de Cortizo, que dá nome ao equipo, vamos. Sí, é o que falaba Tanis, que dende hai 4 anos, hasta hai 4 anos, pois, bueno, levábamos o nome de Cortizo, pero era unha cousa máis levada desde o club ciclista. Claro. Desde hai 4 anos, empezou a entrar tamén a forma de traballar xa que teñen arriba na fábrica. Eso entrou tamén no equipo. Que bueno. Notase. Claro. Moitas cousas están supervisadas tamén por Cortizo, que lle apasiona isto, entón, eso notase. Ves que cada ano o equipo vai sumando e vai crecendo. Eu seguín, porque non puiden estar aquí presente, pero seguín o periplo pre, pos e durante a proba ciclista da Volta a España en Padrón. Gracias a ti, que o contabas cunha alegría, o contabas cun sentimento. Era algo tan relevante, e foi relevante. A nivel turístico, deportivo, social, Padrón estivo no mundo, está, grazas ás competicións e demais, pero moi visible. Millóns e millóns e millóns de telespectadores seguindo unha etapa que empezaba e finalizaba en Padrón. Que supuxo isto para o equipo en sí mesmo e para o ciclismo galego? Porque isto é un triunfo de todos, penso. Home, foi unha etapa que vai a pasar a historia, porque eu non recordo ninguna línea de meta, de ninguna competición co nivel que hubo aquí. E que estábamos falando antes de entrar en directo. Anduven por aí, vin moitas carreiras, jamás vin nin no Tour. O ambiente, a felicidade, o entusiasmo, non? Un pouco... Que estuvo plantexada esta etapa como se fora un gran premio de Fórmula 1. Pasou por aí 4 veces a carreira, sí. a xente ali parada, tomándose a súa cerveciña, comendo, parecía como un gran premio de Fórmula 1 e toda xente ali aglomerada. Bueno, despois había moita xente nos puertos, non? Pero están os vídeos, non? En YouTube, La Gran Cosa Verde, pois aí tal, e tes toda... Sí. Para min, diste que se me vía como moita alegría. Pero entusiasmado. Porque eu estou disfrutando moitísimo. Eu desde que entrei aquí neste equipo, pois esta vez era a miña 8ª temporada compartindo a carretera con o equipo Cortizo. Cada ano vai subindo, e parece como que eu vou me facendo máis maior, pero a ilusión teño a mesma. Eu cada vez que me poño a gorra do meu personaxe, entro en éxtasis e paso un grande. Non sei se é unha clave do éxito de que os vídeos se vexan tanto e o equipo se xa tan conocido, pero por todo o mundo, porque escríbenos xente de todas partes do mundo, está pendente do que vai a facer o equipo esta semana. É moi gratificante. Pois todo isto aquí en Padrón. Aquí en Padrón. Aquí en Padrón, de Padrón para o mundo, facendo ben as cousas, tendo unha roupe, tendo unha directiva, unha presidencia e un equipo que tiran todos do mismo lado da corda. E ao final, pois, o nivel de exigencia para estar no equipo grande que teñen unha profesionalidade que dá resultados. Que agora non nos damos conta porque estamos vivindo, isto suele pasar sempre nas cousas da vida. Como estás vivindo no momento non lle das importancia, pero... Estades dentro da burbulla tamén, pero dende o prisma de fora que hai que felicitarvos. O ano pasado fomos o mellor equipo de toda España. E toda España inclúe cidades como Madrid, como Barcelona, como Bilbao, como Sevilla... Sí, urbes destas dimensións. E aquí hai un pequeno pobliño, aquí nesta esquina de Galicia, con 8.000 habitantes, que foi o mellor equipo de toda España, 51 victorias. E claro,
o que dicimos, estamos aquí ahora metidos no embrollo e parece que como que é normal, pero non é normal. Non é normal. A temporada do ano pasado. Fixeste de lo normal, pero non é normal. Sí, era casi unha rutina de onde ganamos, que puestos fixemos, pero é moi difícil E non ganar solo eso. unha carreira cos competidores de onde nos vamos, é moi difícil, moi difícil. E non só eso, que o ano pasado esta xente organizou dúas carreiras, pero unha da Copa de España, bueno, a daqui de Clásica de Pasca, unha de Copa de España, e despois tivemos a etapa da Volta a España, fomos protagonistas 3 veces no ano, cando, xa che digo, urbes potentes non teñen ninguna. Mira, nesta recta final que o tempo se nos vai esgotando, dentro da festa da Pascua Padrón, está unha proba, contádemos un pouco, que o que imos vivir, que día, Pois a prova de Pascua E o martes de? O martes O martes, de Pascua, o día 22. Si, cambiouse, habitualmente era o sábado de Pascuilla, pero Vale. este ano cambiou. O martes 22. Tuvemos problemas por tráfico, por Semana Santa e tal, e tuvemos que cambiar a fecha. Pero aínda así vamos a ter unha boa carreira, van a vir 5 equipos de fora, de Madrid, de País Vasco, de Extremadura, estamos pendientes dos portugueses, e vamos a ter como 130 ciclistas na línea de meta, e vai ser unha carreira competida. Este ano añadimos de un puerto máis para facela un pouco máis dura, o puerto que se correu tamén na Volta a España. Sí, como, O sea, que vai haber algo de tramos da volta. como unha homenaxe á carreira que tuvemos da Volta a España, pois vais a añadir... E collestedes o máis complicado, así me gusta. Sí, na parte final, non tan, na parte final. O principio vai ser o mesmo, o sea, vais a Rianxo, Vence, dúas voltas a Formarís, pero a partir de aí entra a parte final que vai ser ir hacia pola Casalonga e subir Cruxeiras, como se sube unha Volta a España, baixar e despois subir Aguas Santas, pero por Bralo, pola parte dura, non se sube, nesta ocasión non se sube polo puerto primeiro, pola casa de Suso, como chamo o puerto, pola Pereira, senón que vais a subir a última volta por atrás por Bralo, un puerto máis duro, baixar, Formarís e meta. Bueno, Cantos kilómetros? 154. 154 kilómetros. Tamén se subeu o kilometraxe, que ano pasado eran 130. Sí. Pois o deporte, o ciclismo, evidentemente. Estamos falando da proxección que ten o ciclismo de Padrón de cara ao mundo, pois tamén cando acontece algo en Padrón, o equipo de Cortizo, esta proba xa clásica dentro da festa da Pascua Padrón, conforma a programación. Ese día o equipo non vamos a ter aquí a todos os capos, vamos a ter o equipo dividido porque vamos a competir tamén nesas datas en Italia. Temos dúas clásicas en Italia, o sea, estamos falando Uns cosas quedan, normales. outros van. Normales, pero vamos a ir a correr, non, vamos a correr en Italia, as carreiras. Claro, é que o decides cunha naturalidade que Dúas clásicas ali. imos aí o Barbanza, non? A Italia. A ver se ganamos ao Bisma. Estamos en Francia, depois a Italia. Oi, parabéns, de verdade, Tanis, que non che coñecía, penso que non, pero me falou Alfonso maravillas de ti, de como levas esa presidencia, que ao final é un cargo, pero é un cargo de responsabilidade, de batuta, de tirar hacia adiante con todo co teu staff, todo co teu equipo, pero parabéns. Traballar un pouco máis, xuntalos a todos, animalos a todos para que sigan traballando. Eso mismo, a motivación, que non é... Porque agora xa isto xa medrou tanto que xa non é o equipo de pueblo. Sí, esta carreira Agora que... é algo máis. Entonces, bueno, eu agora fago outras labores, máis que de dirección, fago labores de roupar, de botar unha man, bueno, aí estamos. Alfonso, para despedirnos. Para que non houbera confusión, que esta carreira do martes Sí, non ten da nada que Pascua. ver ca outra que celebramos, que vai ser o 17 de maio, que é a da Copa de España. Vale, é Que vai ser verdade. a penúltima Que tamén proba de Copa anunciamos, de España. sí. Esa vai ser o 17 de maio, Que non ten que ver non ten absolutamente nada que ver nada. con esta. Estamos inmersos na Copa de España, que é unha proba que colle todo o inicio de temporada, que son 11 probas por todo o país. Sí, e unha delas... Nos celebramos, nos preparamos a penúltima, ese sábado 17 de maio, bueno, ahora mismo estamos no Ecuador, pues estamos aí peleando, estamos un pouco e tal, pero ahora estamos peleando, con Maxim Virgi, con Benassa, bueno, podía falar de aquí 3 horas. falaremos, estaremos en contacto para que vos acheguedes ata a radio para seguir falando. O primeiro acercamento que tuve eu así nesta retransmisión de ciclismo, ti dismo ahora dos vídeos, foi contigo. Pois mira. Cando estábamos xuntos en Radio Obradoiro, eu iba con Miguel, que falamos Sí, antes, técnico de sonido. con Miguel Xoane, que lle mandamos un saúdo. Sí, a Volta a Coruña. Ah, pois mira. Sí, no Eso foi o primeiro. Sí, un patrocinio aí non sei que había, e mandáchedesme a min,
con Miguel, e contaba contigo, a ver, como vai a volta a Coruña, tal, bueno, kilómetros... E aí xurdiu un pouco, aí naceu en ti... Sí, sí. Pois mira, pois Fai 20 anos. polo menos. De todas formas, Polo menos. en Padrón non hai nadie que non lle guste o ciclismo, eh? Sí, isto vai Aquí na sangre. todos somos aficionados ao ciclismo. Vamos, que lle dimos de comer a que tiña fame, non? Porque, mira, ciclismo pa volta da Coruña. Bueno, e graciñas aos dous. Graciñas por vir ata aquí, Tamis e Alfonso. Moi ben. E que vaya ben, moitos logros máis. Gracias. Graciñas. Nada, seguimos adiante, que estábamos aquí de charleta e poderíamos seguir, pero temos máis protagonistas.